Benvidas e benvidos a Onde nace a lingua, un recuncho de contos, cantos e xogos para a primeira infancia. Hoxe teño para vos unha canción. Para esta canción imos precisar os dediños expertos, moi ben expertos, porque imos cantar a canción da Pequena Lúa. Para facer a Pequena Lúa, imos xuntar a punta das mans e dar a volta. Os máis pequenos tamén poden facer así, directamente, a pequena lúa que navega entre as estrelas e imos pedirlle que veña cara ao oeste antes de que eu me deite. Imos alá. A pequena lúa navega no ceo entre as estrelas brillantes de luz. Ben linda lúa, cara ao oeste, ben linda lúa, antes de que eu me deite. A pequena lúa navega no ceo entre as estrelas brillantes de luz. Ben linda lúa, cara ao oeste, ben linda lúa, antes de que eu me deite.